Ola xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 36 desta quinta tempada. Estamos aquí no ano 2026, seguimos con máis forza, con máis ganas e con máis ilusión que nunca, coñecendo proxectos, visitando lugares e sabendo cousas que importan ou que son, bueno, que sempre gusta saber da música, da vida, do que rodea este mundo, ou moitas veces simplemente falando por falar, pero a veces, aínda que parezca que non hai moito contido nas conversas, pois sempre gusta falar, aínda que sexa de tonterías, porque xa bastante temos como para preocuparnos de cousas que a veces pois, falar por falar está ben. E hoxe temos unha conversa que estaba pensando, sabes que sempre fago unha pequena reflexión ou unha pequena introducción cando introduzco as charlas. E no día de hoxe creo que unha conversa que é moi necesaria, me apetece, teño moita ilusión de facer porque creo que, igual que na anterior, pecamos de cousas que falamos, non? De cando se empeza a falar de nos proxectos e demais, moitas veces penso que nos olvidamos ou esquecemos bueno, proxectos que están aí turrando, que están aí abrindo camiño, que están facendo cousas que, no, cando salen agora proxectos novos que salen de Galicia, percorren cidades, que está moi ben e ten moitísimo valor, pero hai xente como o noso convidado de hoxe, como o proxecto de hoxe, que levan dende, se non me equivoco, 2007 ou así, ahora me corrixirá se me equivoco, dando caña e que veñen de estrenar novo disco e veñen de estar ou están facendo unha xira por 50.000 lugares de España, 50.000 lugares de Europa, que me parece admirable e ahora vamos preguntar como consiguen ser capaces de xestionar unha xira de tal calibre, porque xente, hoxe temos con nós a Pablo, de Sangre de Muérdago. Como estamos? Moi boas. Hola, moi boas, Daniel, que tal estás? Un Eh, placer estar aquí. Dicía eu que, bueno, estás presentando disco, estás presentando o Xardín, estás facendo unha xira por 50.000 lugares, non só de España, senón de Europa. Vides xa nestes anos percorrendo moitos kilómetros. Creo que a primeira pregunta, un pouco empezar, é obligatorio. Que tal ante unha xira de tanta magnitude, tantos kilómetros, tantas horas de viaxe, tantos lugares, como estás ti, como estades todos? Moi ben, a verdade é que o disfrutamos un montón. Levamos, pois eso, como ti ben dicías na introdución, pois son moitos anos xa xirando polo mundo adiante. E, e sinceramente, cada vez que nos subimos á furgoneta, penso que o disfrutamos máis que outra cousa, porque aínda que haya momentos nos que estás canso, días que non son o teu mellor día, que estamos moitas veces xuntos 24 horas o día, pois sempre é un bonito momento. Cando estabas preguntando agora, pois eso, sobre como o custo disto, pois normalmente eso se paga antes un pouco, porque hai que organizar estas xiras, normalmente pois levan meses de preparación, escribindo a xente que organiza concertos, asegurándote que todas as necesidades van estar cubertas, tanto a nivel técnico nos concertos como despois a nivel persoal, etcétera, etcétera. Pero, bueno, nos, de algún modo, eu personalmente levo xirando moitos anos, máis dos que leva o proxecto de Sangre de Muérdago en vivo, non? E, bueno, penso que logramos de algún xeito pois crear un ecosistema agradable. Despois temos a sorte de que todos nos queremos moito en Sangre, na compañía que levamos cando vamos de xira, nos coidamos e, bueno, tentamos que cada un teña as súas necesidades, non? Porque ao final somos cada un a individuos e cada un ten as súas cousas, entón, como, bueno, xa nos coñecemos, pois sempre hai que un pouco prestar atención a esas cousas, non? E os demais, se alguén non ten un bo día, pois facerlle ese día o máis agradable posible, etcétera, etcétera. E despois, pois, bueno, a hora de tocar, pois sempre hai concertos mellores que outros, lugares onde te igual te reciben especialmente ben e disfrutas moito, pero ao fin e ao cabo raro é o día que tocamos un concerto onde non saímos contentos, non? E satisfeitas.
qué importante esto que estabas a dicir de estar todos contentos, de estar todos con as necesidades cubertas, de levarse ben, non? De compartir, claro, son moitas horas, moito lío de organizar, a veces concertos con máis xente, concertos con menos xente, peores ou mellores, non? Dicías que a maioría sales sempre contento, pero que importante que os que formades parte de Sangre de Muérdago, a xente que pode ir con vos, que digades, vale, nos estamos contentos, nos estamos ben, como parte principal para que despois o que pase en riba do escenario poida ser unha cousa boa e unha cousa divertida, non? Claro, absolutamente. Home, eu, se falo a nivel persoal, eu disfruto moitísimo e sei que os demais tamén. Pois bueno, así son os comentarios que hai ponte, por exemplo, quedamos para ensayar e chegaron os rapaces para ensayar e entraba Saúl, o noso violonchelista, dicindo que ganas de ir de xira. Porque nos vamos agora a vindeira semana, vamos nada, uns días a Holanda e dicía que xa acabamos de chegar fai un mes e pico e xa estaba dicindo que teño unhas ganas tolas de marchar outra vez estes días. Entón é un bo sinal, pero si, dende logo é unha boa práctica isto que estabas ti agora comentando e despois a min pola parte que me toca pois tamén teño moita pois non sei, digamos, teño moito gusto e é de importancia que pues eso, que a xente que está neste proxecto, que de algún modo eu dirixo, pois que se sinta eu xa, porque simplemente o feito de que alguén pois te dea o seu tempo, a súa motivación, horas de ensaio, de estar xuntos, de subirse a unha furgoneta e viaxar durante unhas semanas, etcétera, etcétera, pois hai que valoralo, non? Non todo o mundo decide, pois vamos por aquí, veña, vamos a tocar, vamos a viaxar, vamos pois bueno, a disfrutar, non? Un pouco de ser músico, a parte que se disfruta, non? Que é vivir a música en vivo, non en situ. Eu dicía ao principio, non, na introducción tamén comentaba que é certo que moitas veces agora, e eu entono a mea culpa pola miña parte, non, que cando falamos de proxectos, bueno, galegos que cruzan fronteiras, proxectos galegos que tal, parece que a veces nos olvidamos de xente como a vos que levades moitos anos, pois como dicíamos, non, percorrendo moitos kilómetros, percorrendo moitos países, sendo un grupo de referencia. E eu quero preguntarche, porque claro, ti creas o grupo, empeza a coller forma isto, chegamos agora no 2025, son moitos anos polo medio, na túa cabeza pasaba de alguna maneira que pasado tanto tempo o proxecto iba a estar no punto no que estades agora mismo? Pois non o sei. Non, non porque ao final o destiño é inescrutable, non? Que non, en fin, que vamos a que podemos dicir, eu de algún modo pois tiven moitos pois digamos igual soños persoais ou ideas ou desexos que quería, que quero aínda materializar moitos. Bueno, se hai algo que me dan os anos, non? Porque eu xa me vou achegando aos 50 e levo tocando dende que son un adolescente. En, entón, pois, non o sei, por un lado é difícil de explicar isto porque ti falas, non, como pois eso, de grupo de referencia, que pois eso, tantos anos sí, e vamos facendo traballo, pero eu agora pois miro para atrás e digo, joa, tío, cantos concertos, cantos países, cantas xiras, cantos discos, cantas cancións compostas, e xa non só cantas cancións compostas, que cantas veces nos metimos no estudio a registrar estas cancións, a gravalas, a traballar as letras, a despois darlle un aspecto físico a ese disco bueno, agora miro para atrás e son moitísimos, dúcias de discos que fixen na miña vida e Sangre de Muérdago en particular está sendo unha senda moi bonita, pero por suposto, por outro lado tamén é unha senda moi traballosa, non? Te dá moito traballo, entón, claro, eu ás veces pois escoito estas cousas de grupo de referencia, grupos de culto, tal, pero despois que dende dentro
o mesmo de sempre, non? E as cousas son igual, algunhas cousas non son igual de complicadas que antes, porque, bueno, pues, de algún modo a túa rede social e de contactos e de traballadores e traballadoras deste musical, chamalo de algún xeito, pois, bueno, vai medrando, tamén algunhas relacións vanse afondando e vas facendo amigos e amigas persoais de xente coa que simplemente comezaches igual organizando un concerto con eles. Pero eu agora, a finais do 2025, chegando xa a, por exemplo, con vistas á xira da primavera que queremos facer e que queremos outra vez percorrer Europa unha vez máis, porque non sei se fixemos 20 xiras europeas a día de hoxe, pero esta que se presenta agora eu a sinto como un desafío tamén organizar esta xira e que todo saia ben. Despois, bueno, hai varias cousas que ocorren a hora de organizar concertos con promotores ou axentes de contratación, que ti podes traballar con alguén igual que te faga un traballo de contratación de concertos para unha xira, pero igual despois te ves na furgoneta percorrendo 700, 800 kilómetros diarios, e nós, por exemplo, non queremos facer iso. Entón, organizamos nos as xiras. Se algún día hai que tocar un concerto pasando a gorra, se toca un concerto pasando a gorra, porque o que queremos tamén é pois vivir a experiencia, e é o que levamos facendo xa décadas, e moitas veces incluso estas experiencias te levan a facer moi boas conexións e moi xente que se converte nas túas amigas, entón, bueno, hai moitísimo traballo. Eu agora, por exemplo, estou, pues, este ano, aínda que non tocamos tanto ata esta xira de outubro, pois sí que houve moitísimo traballo da produción deste disco, digamos, non? Que levou meses de sesións de estudio, de deseño, de tal, de ter un deseñador, de ter un artista que, Que se pinte cargue, sí. algo que sexa, non? De calquera especialidade, non? Ou destreza. Bueno, como que son moitas partes que hai que pôr xuntas, entón, vaya, é todo un debate, e igual ás veces as cousas dende fora parece que igual van rodadas, e eu podo contar a miña experiencia persoal de ir coñecendo artistas que admiro aínda e que admiraba antes de coñecer, e claro, igual a miña percepción, pois dicía, mira esta artista que ben lle vai, mira esta banda que ben lle vai, que ben que todo. E logo coñeces a xente, non, a nivel dos pés na terra, todos temos as mesmas loitas, todos temos as mesmas calamidades, en fin, hai toda unha industria musical que navegar, non, a hora de ser unha banda, por moi faino ti mesmo, que queras facer as cousas, moitas veces facer as cousas de un xeito faino ti mesmo, pero nun ámbito profesional é unha traballeira moi grande, non? Entón, bueno, despois isto igual tamén fai que disfrutes máis o lado de tocar, non? E de sair de xira, incluso os ensaios mesmos, non? A composición, tantas cousas. É que aquí, nas conversas que teño eu, moitas veces falamos desto, así que suele ser dos temas recurrentes, non? Que é todo o traballo que hai detrás, todo o que non se ve, todo as horas de composición, as horas de gravar maquetas, as horas de entrar en estudio, as horas de decir que cancións entran que non. Normalmente unha xira, encontrar 4 datas en Galicia xa é complicado de encontrar, pois canto máis as que fixeches agora nesta xira que rematachedes o ano, que é moitas horas de, pois o mismo, non? De buscar un local, pero claro, buscas a mellor en Holanda, pero igual buscas 2 datas para que te compense viaxar, pero claro, este local ten un mércores, pero ti queres solo podes ir xoves e venres, entón tal, todo eso que é un quebradero de cabeza moi tedioso, que ata que despois estás en riba do escenario que dices, vale, estamos aquí, o disfrutamos é guai, pero ostras. Claro, ao final paga a pena, non? Pero sempre tes que lembrarte de disfrutar o camiño, non? Tampouco se disfruta só o que son os concertos, pero bueno,
polo que ti dis, o sea, a organización de xiras, a produción de discos, hai moitísimo traballo, eu penso que afortunadamente eu, de algún modo, rezo os catro ventos por nunca perder, sabes, esta paixón e esta motivación e estas ganas desta búsqueda, desta investigación, chamalle X, non? Como queras, porque o traballo é tan grande que sen esa motivación especial que te dá algo que te enche, non, a nivel espírito, alma, corpo e todo, non sei que non sabería como facelo, penso que, vamos, o sea, que se non eres músico de corazón e de paixón e que te encha, que te poña os pelos de punta, non te metas nesto porque é moitísimo traballo e sobre todo se queres manter o teu selo persoal xa non de cara aos demais, pero incluso para ti a nivel de traballar e queres unha liberdade plena, pois tens que plantexarte moitas veces en facer ti mesmo as cousas, en que non haya diñeiro de fora pois eso, na bandexa, digamos, e despois, bueno, pois hai que aprender a funcionar de algún modo. Eu comecei tocando música en bandas punk, hardcore, en un circuito super underground, onde nós tamén nos guisábamos todo o que facíamos. E, bueno, e eso pois funciona tamén como semente para ir tamén aprendendo, pero tes que ir tamén reciclando e aprendendo a como levar adiante algúns dos procesos e aprendendo a funcionar a nivel económico tamén, non? Porque ao final, non? Pois de algún modo tes que comercializar a túa arte, non? Porque non ten outro nome, non? Se queres Sí, subsistir, todos temos que subsistir, comer, etcétera, etcétera. Entón, pois de algún modo tes que inventarte o teu camiño. E eu o sinto a día de hoxe tanto como cando tiña 20 anos, non? De algún modo, decir, bueno, e agora que vai ser o seguinte, non? E cada cousa que faz un pouco te vai deixando nese lugar. Sacas un disco e dis, vale, agora que, non? Que facemos? Vamos de xira, bueno, máis ou menos, pois xa tes un xeito de ir afrontando as cousas e que haya cousas por diante, pero bueno, por poñer un exemplo, nos agora para producir este disco, pois mira, o tempo de estudo, de mestura do disco, ter a xente, traballar con xente coa que queres traballar despois, non? Decir, eu quero traballar con esta persoa porque sei que o que podemos crear con esta persoa pois bueno, lle vai a dar ese punto extra ou esa dimensión extra a algo que para ti é como un bebé case, non? Te algo que ti queres parir, entón se esta persoa te axuda a parir mellor este ente, non? Pois bueno, despois, pois, te pos a contar o que é unha produción dun disco que son milleiros e milleiros de euros, ese diñeiro pois ten que sair de algún xeito e tes que aprender a xestionar o teu proxecto de algún modo no que os músicos e as músicas esteamos contentas, que despois haya, pois, chamemos unha caixa de resistencia para decir, vamos de xira, pois vamos a ter que reservar cousas en, sabes, dende ferries, a sí. hotéis, ao que fora, te vas de xira 3 ou 4 semanas, como facemos nós moitas veces, pois te queres levar un montón de merchandise que hai que pagar, se non o pagas, pois te vas sen nada, entón, pois bueno, hai que entender un pouco tamén que para funcionar como artista, xa non é só que escribas unha boa canción, senón que vas a ter que aprender a darlle, bueno, a atender un montón de frontes abertos a día de hoxe, de xestionar o teu proxecto en En un moitos montón de aspectos. niveis diferentes, non? Dende burocráticos, a de xestión, do que sexa, a de publicación, de, de comunicación nas redes, un montonazo de cousas, non? Que é o que estamos facendo agora, por exemplo, pues, contestando esta entrevista. Sí, é que mira, ti dabas ahora moitas claves moi necesarias ou moi interesantes de comentar, non? Dicías, por exemplo, unha delas que
poder xestionar un mesmo proxecto, aínda que non entren tantos cartos, aínda que non haxa igual un colchón tan importante como podría haber se estás cunha maior, non? Cunha discográfica un pouco máis potente, que é perder a libertad, non? Porque ao final, na conversa anterior exactamente grabada, publicado día, 3 días antes que a que vamos a publicar con vos, e gravada unhas horas antes no mesmo día de hoxe, falaba con o Xoan, un novo proxecto galego que publicou a súa canción fai escasas semanas, e falamos un pouco desto, non? De entrar nunha discográfica ou que alguén te entre ou tal, e contaba unha experiencia súa de fai moitos anos nun proxecto musical e actoral, e dicías, ostras, todo era moi bonito, había cartos, había posibilidades, había tal, pero había moitas cousas escuras, moitas cousas complicadas que che fan perder a túa identidade e en proxectos, por exemplo, como o voso, ter unha axuda económica estaría moi ben, ter unha axuda que alguén te paga Totalmente, todo estaría vaya. de puta madre, Ujú. pero claro, se eso Totalmente, sí, sí. implica perder unha identidade, como por exemplo no voso caso, que tedes unha identidade moi Ajá. marcada no musical, nas letras, na identidade, no visual, en todo, ostras, claro, é difícil, non? Dicir, vale, si me axudas nesto, pero eu teño que ter a miña identidade e despois de tantos anos non as vas a perder, lóxicamente. Sí, bueno, aí penso que é un tira e afrouxa constante con este equilibrio, non? Ou este balance de de que queres dar, non? Que o que queres otorgar e a cambio de que precio pagas tamén por levar sempre o timón do barco, non? Porque ao final tires o que non pecha os ollos porque tens que levar o barco, non? Cando non hai ninguén máis. Entón, bueno, penso que tamén o mundo do mercado musical e da industria musical é tan complexo e hai tantas realidades diferentes e penso que hai xente, pois, bueno, experimentando e vivindo unhas realidades como artistas que probablemente eu non me poda nin imaginar e eles igual tampouco se poden imaginar de que modo pode funcionar, por exemplo, un proxecto como a Sangre de Muérdago. Eu, por exemplo, igual, se non Sangre comezou a funcionar simplemente seguindo nunha inercia de como viña eu traballando con calquera das miñas bandas, que eran bandas de outros estilos de música. Penso que de algún modo esta evolución ou este telón de fondo de vir pues eso, de esteas moi underground, de moi da cultura do fai no ti mesmo, de lanzarse á estrada coa furgoneta e ir a tocar, pois todo eso simplemente continuou con unha banda que sónicamente era radicalmente diferente, pero esos foron os nosos comezos e os disfrutamos moitísimos, nos levou a tocar concertos moi peculiares en moitos lugares do mundo e agardo que o siga Que ben. facendo. Pero tamén como que esa inercia que traíamos sempre me levou a seguir traballando por nós e para nós. E tamén tivemos pois algunhas digamos socios con algunhas cousas, traballamos con un par de persoas de contratación, tivemos algunha oferta de selos discográficos, pero é que os contratos en sí eran películas de terror, non? Eu lembro un dos últimos tiña 14 páxinas de parágrafos e cláusulas e non sei que, e bueno, ao final nunca asinamos nada desto. Nos ás veces coeditamos con algúns selos pequenos e a un nivel nos somos de apretón de mans, digamos, non? E eu quero confiar na xente e isto que digo, penso que é algo que tamén marca moito o camiño que levamos, porque nos confiamos na xente bueno, a mí non me parece que unha asignatura nun papel debería ser menos quebrantable que un apretón de mans ou que un acordo verbal, non? Ao final, pois é a miña palabra e a túa, e asinemos ou non, eu manteño a miña palabra. Bueno, nós sempre nos vamos quedando e achegando máis coa xente coa que, de algún modo, pois quizáis vamos encaixando mellor, e de que, de algún modo, pois quizáis tamén entenden o noso proxecto. Para a Sangre de Muérdago é moi importante que a xente que organiza os concertos saiba O que quen está somos, levando.
que é o que vimos a dicir, e hai moito descoñecemento, e, bueno, isto, de algún modo, non sei se soa raro, pero quero pensalo do xeito de que, bueno, que somos unha banda especial, para ben ou para mal, pero de algún modo, pois que, bueno, que funcionamos do noso xeito, e hai algunha xente pois se pode gustar menos que a outra, ou pode encaixar mellor nuns ámbitos que outros, pero sí que é moi importante que esteamos nun lugar adecuado para facer un concerto onde a xente se poda sentar, onde se poda crear unha atmósfera de, pues eso, de introspección, de emoción, de entusiasmo, de algún modo, non? E de conexión. Se o lugar non funciona, pois, bueno, tiramos para adiante e normalmente acabase conectando, pero axuda un montón que tamén que digamos que o lugar onde se celebra o concerto, pois que este predisposto a, pois bueno, a coller un evento como que vamos a facer nós, non? Onde penso eu que a xente lle damos bastante material que pensar nos concertos, se fala bastante, bueno, penso que bueno, que son concertos moi intensos, pero de algún modo que tamén se experimentan diferentemente que un concerto de rock, non? Por suposto. Eu Ou que aprove... un concerto de folk, de música de danzas máis tradicionais, digamos, onde a xente baila e hai máis ambiente de festa, non? Digamos. Aproveito justamente este momento lembrarlle a xente na descripción van estar as vosas redes, as vosas plataformas, os lugares onde poder escoitarvos, onde poder acceder ás datas que vayan saindo, e que se algún dos que estén escoitando ou vendo esta conversa non vos coñece, creo que acabas de dicir define moi ben o que sodes, non? Porque a vosa música é un folk, unha música moi espiritual, unha música moi de escoitar, unha música que vai un pouco en contra, se me permites esta definición, aos mundos nos que estamos agora mismo de rapidez, aos mundos nos que estamos agora mismo de consumo de 30 segundos, tedes cancións longas, tedes cancións moi traballadas, con moita musicalidade, cancións, por exemplo, este O Xardín que o último traballo que publicades, que eu cando escoitei a primeira vez foi de estar a escoitalo e de dicir, vale, me tengo que sentar, teño que poñerme aquí cos cascos a parar, porque sentía que non podía escoitalo cas prisas de ir nun coche ou cas prisas de estar facendo outra cousa que non sexa entendendo ou meténdome na viaxe que estades propoñendo, que creo que é unha cousa común de todas as vosas composicións, non? Que son, como dicías, música que convida a que a xente entremos nesa viaxe que vos creades no vosso estudio. Sí, bueno, é unha parte moi importante do noso proxecto e penso que tamén o que lle dá sentido mesmo, non? Esa transmisión desa mensaxe eh, de feito, bueno, pois hai moitos proxectos que a día de hoxe non fan nin discos, non? Como que single, se tes sorte igual ao final, pois que o compilan todo nun disco, pero, por exemplo, no, eu aínda penso nesa historia, non? De 50 minutos, dunha hora, de 40, bueno, en levarte unha viaxe e en que cando volvas, se hai sorte, pois xa non é iso mesmo, non? Algo deixou en ti. Eso, pois nos discos, aparte de que, bueno, pois a verdade, eu musicalmente, eu penso que artísticamente pois, son unha persoa bastante quisquillosa co meu traballo e sempre tento darlle, pois bueno, sempre teño que, que atoparlle eu esa emoción e moitas veces son as mismas nosas pezas as que me poñen os pelos de punta cando e aí cando sinto ese ok, a isto se lle pode dar xa o visto bo, non? E, aparte do traballo que podemos pôr na música, despois, por exemplo, nos discos, pois sempre tento contar a fondo o que as letras e o que ocorre das historias das cancións, por que esta letra, de onde ven, que quere dicir, non? Nos concertos tamén tendo a falar bastante entre as cancións, pois como para
ir abrindo a porta, non? Do que é esa canción e a xente o aprecia un montón, porque, pois bueno, está moi ben por a xente en situación, pero de algún modo sempre deixalos coa, pois bueno, como con ese tamén ese lenzo en branco para que eles poidan tamén facer a súa parte da viaxe, porque moitas veces pois falamos de conceptos ou de cousas ou de experiencias que moi ben todas as persoas que estaban na sala de concertos ou no teatro podían ter experimentado, pero para cada unha de nós nos pode traer sentimentos moi, incluso ás veces radicalmente diferentes. Bueno, vivimos nunha época de inmediatez cada vez, por iso sacamos o abismo de single do disco, non? Pois unha canción de 9 minutos que comeza con 5 minutos así, pois de puro lalá, romance, a cantar, bordóns, bueno, tarda, como quen di, 5 minutos ata porse a danzar, non? Todo isto tiña tamén un pouco tiña pois unha intención pola nosa parte, non? É dicir, vamos a sacar este single, pois auténtico anti-single, a modo Bohemian Rhapsody, Tal cual. E realmente con este disco, pois eu vou gañar moita xente, pois se entenda esta parte de decir, voume sentar, e penso que desto mesmo cantamos xa non só en este disco, pero en algúns outros, non? Sempre hai algunhas cousas que falan disto, non? No abismo mesmo di tantas flores sen cheirar que non podes nin ollar, non? Por ficar nunha tobeira. Entón, pois moitas veces nos metémonos nestas tobeiras e nos perdemos da 359 grados de visión moitas veces, e parece que este é o camiño, pero temos que lembrarnos a mirar ao redor, a mirar para dentro, a mirar para fora. É algo que tento, é algo que pues que crear esta música me aporta a min, ese pararme, ese escribir as letras, a onde vou, pues me leva un montón de viaxe interna, e pues intento transmitir tamén eso e que quizáis poda chegar a facer ese clic, non? Onde comezan quizáis os conceptos das cousas nas mentes das xentes. Que eu, xustamente, outro destes días publicaba un vídeo, non era o primeiro, que publicaba un pouco sobre o tema de que eu sinto que personalmente non estou disfrutando moitas veces a música, porque non fago o que dicía que si que o vosso disco me provocou de sentarme, non? De que, joder, o disco dure máis ou dure menos, non? Cancións que dure máis minutos ou menos. Moitas veces hai un traballo conceptual, hai un traballo de unha orde desta canción de que sea a primeira, esta de que sea a última, porque quero contarte unha Absolutamente. historia de amor, desamor ou o que sexa. E claro, eu sinto moitas veces que me poño a escoitar os discos e agora tento que a primeira vez sempre sexa estando sentado na casa, podendo estar con calma. Porque sinto que claro, se non te paras a escoitar un disco en condicións, moitas veces non estás entendendo realmente xa non o que ti, neste caso vos, me quedes contar, senón o que eu poido interpretar, como ti ben dicías, non? Que ti explicas un pouco as cancións, pero pois cada persona o vai levar a seu terreo. E se non te paras a escoitalo, moitas veces perdemos matices dun disco que sexa mellor ou peor musicalmente, teña máis ou menos calidade, ese disco te pode, se ti o escoitas con calma, pode marcarte moito por dentro porque estás entendendo ou te está provocando cousas. E iso fai falta fai falta tempo de escoita e tempo de apreciación. Totalmente, vamos, non podería estar máis de acordo. O que sí que, bueno, a nivel pois mercado, penso que como conxunto de mercado pois consumimos música e escoitamos música de outro xeito, non? Sí. En, sen de entrar en que sexa peor ou mellor que antes, todo isto é unha evolución que non para, non? Tamén os MP3, cando entraron tamén nos deron nos volcaron todo o xeito de como escoitábamos música, non? Como se saltaba. Isto nun vinilo podes facer, pero bueno, normalmente ti escoitas música nun reproductor de vinilo e non estás de pé ali ao lado do disco dando voltas, non? Para pasalo 10 segundos ou pasar a seguinte canción, pois normalmente o pos, o deixas soar, pois
para darlle a volta ao disco sí que te tes que erguer e tal, entón como que eso implicaba outro tipo de estado, Mm. outro tipo de estado mental e interno. Entón penso que a xente que comezamos a escoitar música dun xeito, quizáis seguimos consumindo música moitas veces dese modo, non? Queimábamos os discos, non? E lle dábamos voltas os casetes e os vinilos, e ás veces te pasabas unha semana escoitando o mesmo disco, non pasaba nada, lle dabas a volta, tal, o rebobinabas e volvías a escoitar, porque, bueno, de algún modo non tiñamos no peto a discografía de todos os artistas do mundo, Mm. digamos, non? De todas as artistas. Tiñamos unha cousa moi limitada, pasa un pouco como a información, non? Antes tamén tiñamos menos, Sí, pero lle dedicábamos moitísima máis atención tal real, cual. non? E agora, pois, bueno, hai moita información e moito estímulo fluctuando en fronte e a través de nós en todo momento, e moitas veces non nos enteramos nin do que vimos, entón, pois, o xeito de consumir música ou información de calquera tipo é radicalmente diferente e isto, pois, quizáis teña algunha cousa positiva, pero realmente ten cousas negativas como que a xente non afonda moitas veces, non quero dicir que non se faga nunca, ou que non haya xente que escoite os discos con atención e en situación, pero vaya, definitivamente cambia. Sí, sí que cambia. Eu recoñezo que moitas veces, como digo, escoito moitas veces a música sen pararme ou sen prestarlle. Como dicía no vídeo, creo que sobre todo hai que prestarlle a atención que o traballo que facedes, creo que todos, non? Todos os artistas que publican algo, hai traballo detrás, lóxicamente, mellor, peor, máis ou menos, pero creo que merece sempre a atención porque se vos dedicades horas, días, semanas, meses, anos en publicar algo, o público Ajá. deberíamos poder dedicarlle o tempo pois adecuado a eso e molaba a comparación que estabas facendo agora ca información, porque é verdade que é un pouco o mesmo, non? Agora tes moita música, escoitas moita música e non te paras en nada, e a información o mismo, hai moita información e colles a que te conven ou a que a primeira que aparece sen pararte bueno, ao que te están contando ou por que te están contando ou que hai detrás de eso que te están contando. E unha comparación, a verdade, que bueno, non pensara nesa, pero moi acertada, eh? Sí, sí, vaya. É que, bueno, como te dicía antes tamén, a nivel de traballo, penso que nunca non se pode dicir demasiadas veces. O traballo que hai detrás de calquera artista, eu penso que é grande. O sea, despois, bueno, pois tamén se pode analizar cada caso e penso que hai proxectos digamos, a nivel de mercado moi exitosos e que quizáis son unha cousa moi sinxela comparado co traballo que poden ter outras creacións, non? Pero ao final isto como o cine mesmo, non? Hai producións onde necesitan milleiros de extras e de maquilladores e de atrecistas e de todo, e despois hai pelis feitas cunha cámara seguindo así e bueno, cada cousa te conta a súa historia. Entón, eu, no meu caso, podo dicir que o traballo que hai detrás penso que é bastante inimaginable para a maioría do público, non? E penso que a xente, os nosos fans, temos moita sorte de que aprecian, temos un núcleo duro moi potente, temos uns poucos fans, pero os que son fans, vamos, os queremos moito e os sentimos moi especiais, non? E de feito hai así algunhas anécdotas moi bonitas con fans en fin, entón, pola miña parte, podo dicir que o traballo que hai detrás das producións de Sangre de Muérdago, das xiras e tal, é absolutamente descomunal. Por eso te dicía antes que menos mal que sinto esta paixón, Sí, estas ganas, esta motivación e este entusiasmo a día de hoxe, como te dicía, de algún modo rezo para que isto
se manteña vivo porque é o que o mantén vivo. No o día que igual eso comece a afrouxar ou que non o sinta, pois me imagino que collerei as cousas e comezarei a facer outra cousa que me mova o Mm. corazón. Pero bueno, toco Tocamos, madeira porque, tocamos madera que se tuviera a claro, paixón é o que todo move, sí, indudablemente. bueno, e afortunadamente cada vez me gusta máis tocar música, ¿no? De algún modo. Mira, que che iba a comentar? Porque eu aquí cando veñen proxectos que levan 2, 3 días, como quen di, facendo música, non? Sempre falamos un pouco de que bonito é cando vas a un lugar, a xente canta a túa canción, que bonito é cando a xente acabas un concerto, se te acerca, oi, a felicitarte, a comprarte algo de merch, non? Estas cousas, claro, no voso caso, volvo a recalcar, xira europea, xira por moitos lugares, ten que ser moi especial, non? Ir a Holanda, por exemplo, a Alemania ou a calquera sitio onde podes ir. Ir a un lugar e encontrarte con xente a tantos kilómetros de Galicia que non estás na túa casa propiamente, pero que sí que a túa casa musical porque é onde estás mostrando arte e que se te acerque xente, ver que a xente vai a por vos, que vos compran vinilos, que vos compran camisetas, que bonito é eso, non? Que a xente en tantos lugares pois vos aprecie e como dicíaste agora, valore o que e entenda o que facedes. Absolutamente, vamos. Xa te podo dicir que chorei tantas veces con experiencias que tivemos deste tipo e con tanto en vivo e con xente que te conta cousas, que te trae cousas aos concertos, para que quere que teñas a veces cousas moi persoais e moi importantes. Bueno, a verdade é que, o sea, de algún xeito, Holanda e Alemania pois, son lugares que fomos moito e eu estas cousas pois as sentín pois, cando estivemos tocando en Taiwán ou en China ou en Canadá ou en Estados Unidos ou en un montón de sitios, ou en Islandia ou en lugares super remotos, sabes, onde te xa estás a outro lado do mundo, non? E de repente Mm. estás ali tocando en Hong Kong e hai alguén que está cantando, non? En galego, e Sí, non sí, o podes creer. Eh, entón, bueno, que podría contar moitas cousas, pero me teño emocionado moitísimo con cartas que me teñen escrito moita xente, algunha xente en repetidas ocasións. Hai xente que viaxou distancias descomunais para ver os nosos concertos ao longo dos anos. Mismamente neste último concerto na Coruña, pois había un rapaz que veu de Estados Unidos, había unha familia que viñeron da Bretaña francesa, e Ulla. isto para ver un concerto na Coruña, no Garufa, non? Eh, sempre levamos o libro de visitas con nós e igual, pois o estás vendo un día no concerto de Copenhague igual pon aí dende from Croatia to Copenhague just to see you, ¿no? Dende Croacia a Copenhague só para veros, tal. Cando estábamos en Estados Unidos tamén fomos varias veces ali na esta última xira, lembro de estar falando con xente que conducira 13, 14 horas para ver os nosos concertos, xente que collera avións, xente que, bueno, entón, vamos, te emocionan moito. Eu sempre lles pregunto se pagou a pena, non? Claro, porque o esforzo está aí, pero claro, Claro, é unha responsabilidade ao final, sí. pero bueno, temos tido a xente de Irán cantando en galego, en Inglaterra, temos tido unhas experiencias moi especiais e ás veces en lugares moi remotos, non? Pois, que sei, tocar en bosques do noroeste do Pacífico eh, é moi espectacular, non? E iso é algo que, bueno, pois que tentamos que ocorra, non? Nas nosas vidas. Non todos son salas de concertos e por algún, afortunadamente, pois o noso proxecto tamén o manteño deste xeito, de algún modo, pois para que nos permita plantarnos onde sexa e sen necesidade de ningunha luz, de ningún enchufe, de nada, poder facer un concerto igual que o faríamos nunha capela, ou nun teatro ou en calquer outro tipo de espazo, non? Mira, Eh, sí, dime. sí, no, porque te iba a decir que eu comecei un pouco, no, recalcando a xira grande que facedes, recalcando un pouco eso, e estaba me dando ahora conta que igual din a sensación para o público, non sei como te o percibiches, de que ese era o éxito en sí, de facer moitos concertos que era o éxito, pero o éxito real, ahora que estás falando, é este que te estás contando, que a xente, o sea, o éxito non é
non é encher grandes recintos, o éxito non é facer 50.000 giras e 50.000 Ajá, concertos, o éxito é este que ti estás absolutamente. comentando. Sí, O sí, sea, sí. isto, Ujú, isto creo que hai que recalcar realmente, xa non é que ajá. toquedes 100 veces nun ano, 50, 20, senón que tocades, joder, tocar aquí na Coruña e que veña xente de tan lonxe para vervos, ou como estaba dicindo agora, facer 13 horas, que eu penso, mira, xente, artistas que me molan muitísimo, penso en coller a mellor un avión de aquí a Madrid para velos e digo, que coñazo ter que coller un Claro. avión tal, e esa xente 13 horas Mm. en coche. Ese foi un rapaz que lle preguntei despois dun concerto en Olympia, Washington, e me dixo que viñera en coche e que eran 13, 14 horas dende Boise a Idaho. E, e mirei para o rapaz que estaba ao seu lado e me dixo, eu viñen con el. Olilo. Qué bueno, qué maravilla. Sí, entón, eso vamos, que non lle caiba a maior dúbida a ninguén. Con isto non quero dicir que non se disfrute tocando concertos, vamos, concertos moitas veces te poñen os pelos de punta, e moitas veces en diferentes xeitos, porque un concerto maravilloso pode ser para 16 Sí. persoas ou para 1000. Poden ser maravillosos en cousas moi diferentes, non? E calquera dos dous te pode por os pelos de punta e pode haber unha conexión moi bonita, pero nada se asemella a que alguén te transmita o que recibiu da túa música, porque a día de hoxe, pois bueno, eso, Sangre de Muérdago leva, pois sacamos a maqueta fai 18 anos, xa máis, e levamos tocando en directo, pois 14 anos tranquilamente. Entón son moitos anos e moitas veces que bueno, que afortunadamente pois a vida nos trae este tipo de situacións e ao longo de todos estes anos moita xente que pois bueno, que nos contan que cambiaron as súas vidas eu coñezo a xente de Xapón, de China, de Sudamérica que aprenderon galego porque lles gustaba Sangre de Muérdago. Hai xente que cambiou hai xente que deixou de comer animais por escoitar a Sangre de Muérdago, hai xente que decidiu dar un cambio á súa vida gracias a, pois eso, a escoitar e a entender e a darlle igual esa cabida da que falabas tú antes, non a nosa mensaxe e que poda facer un clic e pode haber un entendemento, non? Do que se está transmitindo e isto, vamos, que non lle caiba a menor dúbida a ninguén que realmente son os momentos máis emocionantes, os momentos que realmente te fan pensar, mira, toda esta traballeira paga a pena moitísimo porque evidentemente estamos vendo cada vez que saímos por aí ou que recibimos mensaxes de algunha xente que realmente paga a pena e eu isto tamén seguindo co fío, pois tamén me fai de algún modo entender e vivir Sangre como unha especie de activismo, non? Se se lle pode chamar así, porque para min o primordial neste proxecto é transmitir esta mensaxe, facer como a xente que igual comeza a darlle voltas ou a envisionar certos conceptos, certos xeitos alternativos porque hai moitas cousas na nosa sociedade e na humanidade que precisan de Mm, alternativas, non? E de que precisan de boas alternativas para o benestar de nós mesmas e por extensión do resto do planeta, non? Da mm, fauna e flora. bien. Eh, É e que isto, bueno, en fin. É que eu sinto que sodes un pouco, eres, neste caso, que estás aquí, non? Pero falase agora neste mundo que estamos agora mismo, non? De influencers, de xente de redes, non? Que influencia con que as súas cousas. E vos sodes uns influencers no mundo da música, non? Porque por transmitir estas mensaxes. Ti ahora comentabas o de xente que deixa de comer animales. Eu vou contar moi rapidamente a miña experiencia. Eu son carnívoro, eu como moita carne. Recoñezo que como moita carne. Recoñezo que me gustaría comer menos, pero, bueno, non sou capaz ou nunca me puxen en serio para facer o cambio. Pero sempre conto unha anécdota aos meus colegas cando falou desto. Eu teño unha amiga, cantante, que é vegana. Eh,
eu ata que ela un día nun camerino dixo, vente tal, e tiña ali un par de comida vegana, non? E eu sempre pensaba que a comida vegana tiña estas cousas que pensamos moitas veces, non? A comida que, isto non sei que, isto non tiene chicha, tiene gracia, isto tal. Que comín varias cousas e foi como, ostras, e dende esa, sí que é certo que tento facer un cambio, non? Non estou nese camiño, creo que me costa, non sei se algún día serei capaz de cambiar por completo. Pero sí que me deu por pensar, e agora que estabas comentando, digo, ostras, que necesario non é que en riba dos escenarios haxa música vacía, entre comillas, con respetos a todo o mundo, non? Música que non conte nada, que simplemente te faga disfrutar, pero que é importante tamén que haxa xente como a vos, pois que, bueno, que contedes cousas, que deades outras ideas, outras realidades, outras opcións, para que os que estamos ao outro lado, pois, bueno, igual non cambiemos por completo, igual non sexamos capaces de dar un xiro radical, pero que sí que pensemos, como dicías ti agora, que hai outras realidades, que hai que cambiar moitas cousas, porque senón o mundo non vai a ser moi sostible. É un pouco Sí, sí, así. sí. É verdade. E eu, bueno, o único que quero quizáis dicir é que, por exemplo, nós non temos, o sea, temos moitísimos traballos publicados e penso que non atoparás igual unha canción que sexa explicitamente sobre non comer animais, non? Pero hai un entendemento, penso, na nosa filosofía e no que cantamos de que a xente comprende estas cousas, non? Mm, De algún modo. mm, E, e despois tamén quero dicir que, sabes, ti de algún modo pois nos estás contando a túa experiencia persoal, non, en este tema, pero eu creo que, por exemplo, o entorno no que nos manexamos aquí en Occidente, pois é un entorno que está tan viciado e tan manipulado para que moitas veces, sabes, que igual precisemos esta idea de plantexarse algo, de decir, bueno, porque hai que plantexarse igual un cambio, igual non hai que plantexarse, non hai que leválo a ese nivel de decir, bueno, a ver se me plantexo tal e tal. Ás veces é simplemente dar un pasiño humilde, cambiar un hábito, outro e unha cousa te leva a outra, porque moitas veces parece que para dar un cambio, non, e isto nos pasa a todos, non, estamos cableados así, de algún modo, para que o cambio tamén, por moito que nos supoña moitas veces unha ilusión ou algo positivo, pois ao mesmo tempo ás veces podemos pasar anos para dar un paso nun cambio que estamos nós mesmas desexando, non? Que é unha cousa moi interesante. E despois penso que as informacións están tan manipuladas e por eso ti tes a idea de que a comida vegana é igual é aburrida ou son raíces fervidas e pouco máis, non? Cando en realidade a gran maioría do que comemos, digo eu, nunha dieta pues, habitual en calquera persoa que te cruces pola rúa, pues, en principio quero pensar que comen máis verduras que outra cousa, non? Porque ao mm. final, pois moitas veces temos platos tradicionais que son veganos e que ninguén nunca pensou en si era vegano ou non, simplemente o comían e iso é moi interesante e últimamente pois se escoita tamén de moitos negocios que igual tiñan o distintivo de comida vegana e, e que fixeron a proba de facer a mesma comida, pero simplemente quitar o distintivo de vegano e de repente como que a xente comezou a aceptalo máis, non, nas súas cabezas e que comezou a que entra moita máis xente e eu penso que dende a industria vil e despiadada, non, que realmente lle importa moito que pensemos así e que pensemos que igual ser vegetariano é unha cousa rara ou que hai que. E como dis, vegetariano quizáis se pode aplicar a tantísimas cousas cando te plantexas un replantexamento, Sí. vaya redundancia, non? Ou algo así, calquera cambio da tua vida, non? Como dende comezar a mover o cu, non? A mover o corpo ou a deixar calquera hábito que igual ti ou nós calquera un mesmo ou unha mesma pode estar incluso recoñecendo durante tanto tempo que non está aportando nada bo xa non a nós igual nin sequera ao noso entorno, non? É que, pois, decía que importante, ainda que non sexa lóxicamente explícito, non? Como é o vosso caso, que non dicías realmente así, pero sí que, bueno, dá lugar a eso,
pois que pensemos, non? Que reflexionemos e que bueno, que tentemos un pouco cambiar, que xa por ir pois rematando joder, que nos demos conta de que hai cousas que se poden cambiar, cousas que están mal e que pouquiño a pouco pois, bueno, sempre se pode dar unha volta de tuerca e cousas que están, que eso, que vicios que temos ou situacións que temos que hai que cambiar, que o mundo ben o merece e creo que é importante que o fagamos, non? Mira, falamos de xiras, falamos de viaxar, falamos da xente, falamos de todo isto. É unha cousa vital para as bandas, non? E máis nun caso como o voso, non? Autoxestionado, con todo o traballo que falamos, non? Que vos leva detrás, que, bueno, o apoio en canto a compartir a vosa música, lóxicamente, compartir cando ides aos lugares, e tamén mercando, non? Merch, camisetas, discos, vinilos, que, por exemplo, se non me equivoco, neste O Xardín, xunto con outras pezas xa anteriores, que as tedes no Bandcamp, se non me equivoco, non? Onde a xente pode adquirilas Sí, claro, e ter totalmente, un sí, sí. pedaciño voso pois, na súa casa, e como falábamos, escoitalo un traballo en vinilo que sempre ten outra cor, ten outra gracia. Sí, aparte tanto o vinilo como o CD, pois o CD é un libro en sí, un libro CD, e o vinilo pois tamén trae o seu libro e onde a gran maioría é texto tamén, entón pois hai material aí para pasarte un rato o que quera, non? Pois, Pero sí, na páxina web, no Bandcamp noso, normalmente a xente pode atopar o que teñamos dispoñible. pois deixarei o enlace xunto coas redes e máis na Pois descripción gracias. para que a xente, pois, a ver se alguén se anima. Eu teño que poñerme Sí, a bueno, mirar a ver, aí, a collerme eu. a xente que saiba que isto é realmente crucial, non? E que, o sea, eu vivo diso, eu Mm. vivo da música e do que xenera maioritariamente Sangre de Muérdago, que é o meu proxecto principal, non? É máis importante a moitos niveis. E literalmente é así, non? Eu non teño que pagar autónomos como a todos, non hai ningún tipo de axuda para a gran maioría dos artistas, por moito que ás veces lle fagan creer a xente que sí que hai axudas por aí, a gran maioría dos e das artistas deste país, eu penso que do mundo inteiro, algúns países pois teñen máis axuda institucional, pero a gran maioría dos e das artistas que eu coñezo viven e compoñen e crean, e escriben e pintan nas sombras, non? Sí. E aí moran, e aí viven, e aí habitan, non? E habitamos estes lugares que tamén están cheos de moita beleza, non? E onde corren cousas moi boas, pero a vida da gran maioría dos artistas, pois, é vivir coa súa arte. E eu o entendo así, eu vivo coa miña música, xa non o entendo como vivir da música ni nada, é como vivo con ela, vivo para ela, e con ela vou da man, igual que moitos amigos e amigas meus, pois o fan coa súa escritura, coas súas artes plásticas, con un montón de especialidades, en realidade. Coñezo a xente que de algún modo no mercado teñen éxito, pero a gran maioría teñen éxito a nivel persoal e a nivel do que fan, e o nivel de traballo e de calidade nunca se pode medir pola exposición mediática, polo, polo éxito na industria, porque ese non son os parámetros Mm. reais, non, das cousas. Mira, última pregunta e xa te libero, deixo de que Ai, me teñes que aguantar. te libero a ti tamén. No, no, eu encantado, mira, isto a xente vai dicir, vaya peloteo e tal, pero eu agradezco moito conversas así, de feito, estas que se van a ver publicadas en xaneiro, van todas nesta liña que son conversas nas que está o musical por aí, pero máis alá do puramente musical, máis alá desta canción ten estos acordes, tal, estas cousas, van cara, bueno, está un pouco esta visión tan necesaria tamén que creo que é importante, non, como dicías ti, joder, os artistas vivides da vosa arte, ca vosa arte, tedes que pagar as vosas cousas, é complicado pagar as vosas cousas e creo que é importante tamén, bueno, reflexar un pouco estes ámbitos que creo que tamén no mundo que estamos agora de que o éxito son as cifras, o éxito son encher recintos, o éxito son tal,
pois dar fe da realidade que o 90% dos artistas non só Ajá. de Galicia, sino do mundo, pois malviven da súa arte con moitas horas de traballo, que por eso me gusta que haxe estas conversas, ao contrario, eu podría estar escuitándote moito tempo, xa te digo. Pois mira, do que estás dicindo, eu fai pouco falaba con unha amiga pianista, unha música, vamos, excepcional que te fai que se te cae a mandíbula ata o chan con como canta e como toca, e fai pouco pois me mandaba unhas mensaxes de así un pouco de baixón porque acababa de sacar un disco, non estaba tendo igual a repercusión e falábamos desto e eu lle dicía da importancia que ten que haber de atopar o disfrute e a calma en simplemente o feito de decir, mira, o sea, somente o feito de adicarnos a isto é un triunfo tan grande, non? Eu moitos anos tocando e adicándome enteiramente a isto, non? En corpo e alma e eso, o sea, a nivel de mercado e de industria, claro, nunca vas a poder equiparar o traballo e a paixón que pon un artista no seu traballo e é moi, para min é primordial que sempre nos lembremos moito de disfrutar de cada día como músico, non? Ainda que non collas un instrumento, creo que é importante tamén dicir que na nosa sociedade moitas veces non se aporta esa carraxe a darlles empurrón a alguén de dicir queres adicarte a túa arte, non, queres darlle unha oportunidade, Mm. faino, non? Moitas veces a narrativa social é máis ben de e tal, mellor ten un traballo tamén, non sei que, eso e ao final eso reflexa a realidade que temos onde según datos que eu penso que son incluso demasiado complacentes, din que 80 e pico, 85% das artistas deste país viven baixo o umbral da pobreza e Mm. a mí non me sorprende nada, eu xa digo, wow, xa me parece baixo de algún modo. Sí. Na outra man, pois tes un pequeno porcento con algúns artistas que sí están ganando moitísimo diñeiro, pero a gran maioría das artistas moitas veces cunha calidade tamén de primeiro nivel mundial, a gran maioría temos que aprender a vivir nas sombras, xa non aprender a vivir nas sombras, a disfrutar de, igual está unha metáfora un pouco, sabes, non debería dicir así, pero sí que a disfrutar do noso día a día, Sí. de ter a carraxe cando fixo falla de decir, bueno, e cada día, porque ao final o tes que repetir cada día, pues de eso, de disfrutar a nosa, de algún modo, valentía Mm. de tirarse a un baleiro non moi abrumador ás veces, non? E cando eres cativo, eu me entrei nunha época onde me dixeron de todo por querer seguir as miñas paixóns e tentar sacar para adiante o que a min me puña os pelos de punta. Mm. Que, para rematar, penso que un bo sinal. Cando algo te poña os pelos de punta, aí xa tes un indicio para saber que quizáis é algo guai ao que dedicarse. É que é curioso, xa como última reflexión, che fago a última pregunta, como valoramos a xente, a sociedade, valora. Ti dis, vou montar un bar, vou montar unha perruquería, vou montar unha mercería, vou montar unha tenda do que sexa, e ánimo, venga, valiente, emprendedor, non sei que, e é algo que vas a gastar moitos cartos na inversión que supón, máis ou menos depende do negocio, pero vas a gastar cartos e nadie ve como esos cartos perdidos cando moitas veces sale mal o negocio e perdes os cartos, e en cambio na música dis, vou empezar un proxecto musical que é o mismo, é gastar cartos e invertir en algo que tamén pode ter un éxito económico ou ter un éxito social ou ter un desastre absoluto e ser pérdidas. E hai xente cando dis o musical, non, isto mal, e é o mismo, ao final, con salvando a distancia, pero non xa ser invertir o teu tempo, os teus cartos nun proxecto que pode sair moi ben, pode sair ben ou pode sair moi mal.
E eu igual. Sí, ou pode ser moi ben e moi mal económicamente. Tamén as dúas cousas, tal Que cual. tamén, claro, ao final é moi impresionante, xa se queres outro día nos vemos e seguimos falando de outras cousas, pero cando desglosas a industria musical así moi por enriba, xa non cadran as contas. Sí. E ao final os e as artistas son as que sempre teñen que amoldar ou como se di por aí, arrimar o ombreiro Mm. ou o que fora, non? É que eso nos daría para horas, eh? Sí, nós somos os que temos o soldo flexible. Sí, sí, é que bueno, que eso nos daría para horas e horas. E cando hai perdas tamén as tes que afrontar ti. Sí, Claro, ao final, que isto penso que coñecen a gran maioría das artistas, non? sí. Ao final, non? Son cousas que ocorren Mm. e así é a vida. Mira, última pregunta. Xa como peche, no futuro, dentro de moitos anos, como te gustaría que a xente se lembre de Sangre de Muérdago? Como te gustaría pues, que digamos, "Joder, Sangre de Muérdago é isto ou era isto? Como te gustaría que fose a definición do proxecto? Non teño ni idea. Me imagino que fora un proxecto pois non sei como dicilo. Ai, tiña xusto agora a palabra na cabeza. Pois honesto e honrado. Penso eu. Son me quedaría con esas. Pois me parece unha definición moi boa e creo que bastante acertada, escoitando a tua música e agora despois de ter falado contigo e coñecido un poquinho máis do que hai oculto que non se escoita ou non se ve nas producións. Pablo, mil gracias por esta conversa, mil gracias por ter aceptado o convite e por este anaquiño que, visto, teño que dicirche que podíamos estar horas e horas e horas desgranando moitas Sí, cousas e, pola sí. miña parte, convídote a que próximamente, noutra situación, noutro momento, pois voltemos a conversar e a seguir, pois, non sei se arranxando o mundo, pero si poñendo, bueno, detalliños aquí diante da xente. Pois será un placer, xa nos veremos por aí, é un placer tamén aceptar o teu convite, moi agradecido desta charla, eu tamén a disfrutei moito. E no que respecta a xente, agradecerlle a quen poida vir hoxe aquí por parte vosa, quen este descubrindo a miña canle gracias a vos. Oxalá me faría moitísima ilusión que algún deses fans que aprenderon galego ou están aprendendo galego gracias a vos de fora de Galicia estén vendo isto. Creo que sería un soño para min. Oxalá convidolles a que vexan a miña canle onde hai moitas conversas con moitos proxectos. Como sempre digo, non fai falta que a xente vexa as conversas, senón que anoten os nomes dos proxectos, que anoten os nomes dos artistas e vayan a escoitalos e vayan a darlle unha oportunidade, porque creo que tanto en Galicia, que a maioría son proxectos de aquí de Galicia, outros son de fora, pero hai moito talento e moita xente que está facendo moitas cousas e xente que merece a pena ser escoitada ou ser tida en conta. E como sempre digo, con comida e con bebida podemos vivir, verdad, Pablo? Tes nutrientes, non? O corpo ten para vivir. Pero cando falta música, parece que hai algo que non funciona ben, verdad? E hai algo que non está ben, así que como sempre digo, xente, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo, vémonos onde haxa música e sobre todo, que sexa música en directo e si é a música de Sangre de Muérdago, pois mellor que mellor. Vémonos na próxima, xente. Graciñas.